Como cada Nadal e a pesar da pandemia, a Ribeira celebrará finalmente un dos seus actos benéficos máis tradicionais, o Festival Solidario en beneficio de Cáritas. Será este domingo día 20 e contará coas actuacións do barítono Borja Quiza e o pianista Fernando Briones, que ofrecerán un recital sobre a emigración galega. Ese espectáculo de a migración galega, cancións de ida e volta, e trátase pois dun concerto lírico para voz, para piano, que pretende facer un repaso polas cancións multiculturais que unen ao pobo galego co pobo do exilio americano en Cuba, en México ou en Argentina. A verdade é que eu estive revisando de que se trataba e a verdade é que me parece moi interesante, xa que tamén aquí pois temos moita relación co tema de migración, sobre todo en algunhas parroquias. Pareceme unha oportunidade moi interesante, porque a mí sempre nos gustou moito que entrara nos nosos festivales algo de cultura, e pareceme que sendo os cantantes galegos, o cantante máis o pianista, pois pareceme interesante. Aínda que inicialmente se prevía a celebración con público limitado a 60 asistentes, finalmente o endurecemento das medidas decretado polo Concello fará que se celebre a porta pechada. Poderá seguirse en directo a través da canle de YouTube do Concello. O remate do festival terá lugar o sorteo de agasallos doados polo comercio local, para o que Cáritas xa leva semanas traballando na venda de rifas. Todos os fondos recadados destinaranse aos fins sociais da entidade neste ano no que a necesidade de colaboración é maior que nunca. Non é solamente, como decía a directora, non é solamente recaudar fondos, tamén é sensibilizar e un pouco poñer de todas as partes, non? O non poder facer o festival este ano era un pouco doloroso, porque foi todos os anos, levamos moitos anos con eso, e ademais participaron moitísima xente daqui da zona, que neste momento nos brindara o Concello esta oportunidade para nós é algo que agradecemos moitísimo. Por eso, desde a parroquia, desde Cáritas, damos as gracias ao Concello porque ademais tomaste esa iniciativa antes de que nos déramos un paso, eso tamén o agradecemos.